descabezaban a resposta e tronzaban de raíz toda aquela vigorosidade que vivira Galiza nos anos anteriores. Tronzaban o mellor do noso pobo, o máis dinámico, o máis activo, aqueles homes e mulleres que estaban a montar as primeiras centrais sindicalistas, os primeiros sindicatos, o xérmolo dos sindicatos, aqueles homes e mulleres que participaban na vida cultural, na defensa lingüística, como temos hoxe aquí, por exemplo, bandas de música. Había moitos e moitas deles que participaban en corais, que participaban en grupos musicais, en bandas de música. Tronzaban todo o que supuxera recuperación da nosa autoestima, da nosa dignidade, do noso amor propio, de saber que somos un pobo digno e que como pobo digno temos dereito a existir, cousa que eles nunca foron quen de asimilar e quixeron acabar con toda esa vida.